imposible. Bueno, seguiría sendo multimillonario. E con eso xa, por falar unha tontada esta que está de moda últimamente do ferrocarril, anda leche. Se traiga a Galicia, se arregla a liña Ferrol-Coruña, se fai a conexión con Vigo e de paso se arregla a leche con xa ten que por eso. Pero bueno, se logo falamos de paraísos fiscales, outros teñen ali escondidos, cartos hai por un tubo. O único problema é se camiñamos nunha dirección sensata, de maneira que o que ten máis paga máis, non como agora, que o que ten menos é o que máis paga, non? Bueno, pues seguro que anotaríamos cartos para resolver moitas dificultades que por tanto nós creo que facemos propostas que son razonables, por eso non se debate delas, que podes estar repetindo todos os días nun acto, oiga, por que non facemos unha reforma fiscal? Eso nunca aparecerá nun medio de comunicación, cousa que non ten interés. Bueno, quen di eso, falando de cartos, pues tamén podemos diminuir algún gasto por aí, algún superfluario. Hombre, eu non vou a decir aquelo de que non vayan a boda de... non sei como se chama, Guillermo Vicanta, non vou a decir eso, tampouco vamos a pedir tanto, non? Pero, por exemplo, se pode disminuir que outro tema tabú, non sei que dades conta que isto é imposible falar disto, non? Podemos disminuir o gasto militar notablemente. Outro día salía nun xornal madrileño que o Ministerio de Defensa ten unha débeda de 27.000 millóns de euros. E se non sabía o que eran 9.000, 27.000 menos. Bueno, 27.000 millóns de euros, por certo, é a débeda aproximada que teñen os concellos en todo o Estado español. Bueno, esa débeda tamén é certo que a terceira parte do Concello de Madrid, non? Bueno, 27.000. Bueno, estou convencido de que, hombre, retirando tropas de Afganistán, ahora que Viglade, non? Xa non está, porque creo que están buscando a Viglade. O tontadas que nos parecerán, isto de, bueno, estos son rollos demagógicos, non vamos a ir demagógicos. O deixando de voar sobre Libia, dar que te pego con os aviones al servicio de Sarkozy, algo aforraríamos, teríamos tamén cartos para outro tipo de... E ahora xa estou, non sei onde, estou no aforro de cartos, vai seguro. Teríamos cartos para algunas cuestións. Pero, bueno, por volver ao inicio, eu creo que todos, seguramente todos e todas os que estamos aquí, sabemos perfectamente que as políticas que están aplicando son un desastre para a maioría social, que aínda por riba non permiten a chamada reactivación da economía, porque é un círculo vicioso, non? Se un disminuye a masa salarial, disminuye as pensións, bueno, se consume menos, o pequeno e mediano empresario tampouco vende, entón el autónomo pecha, bueno, é un puro desastre, non? Puro desastre que só sirve, xa digo, para que o botín este contento, e ahora como xa non teñen reparos, non? Se reunía, o presidente do goberno se reunía, antes era con 40, non sei se últimamente eran 49, non recordo, era como Alibaba e os 40 dólares, pero bueno, quero dicir, os 40 grandes corporacións e ali deciden a política, xa non hai problema. De maneira que incluso, perdonade xa esta digresión, como sigamos así, é moito mellor que as grandes empresas poñan unha especie de consello de administración, aforramos os cartos nas sociedades, gobernan directamente e acabamos con poner carto un por cada. Bueno, situacións que vivimos tremendas, non? Donde cada empresa canto máis gana máis despide, é unha cousa absolutamente chamativa, o sea, Telefónica canto máis gana máis traballadores despide, é un mundo absolutamente imposible soster, non? Alguna xente nova estades aquí, outros así máis maduritos, eu teño máis anos que vos, e gustemos máis anos, mas os novos, en fin, alabos, non? É así no sentido de que se a cousa está mal para a xente nova é espeluznante, non? Espeluznante, non? Porque chegamos a situacións tan tremendas de que como a cousa non se varíe, non se cambie, ni siquiera a xente que ten menos anos chegará a cobrar o 100% dunha pensión rebaixada. E ese panorama eu creo que non se pode soster. Bueno, por outro lado, todos tamén somos conscientes de que moitas veces está aguantando isto porque siga habendo ese colchón social, porque ainda hai algo de colchón, pais e avós van tapando os gatos, en fin, para arriba e para baixo. O problema está que ese colchón lle van caendo plumas, lle vai perdendo lácteos, vai perdendo muelles, e entón veremos hasta cando aguanta. Por lo tanto, é tempo de, bueno, no caso, en fin, que nos ocupa como responsabilidade que temos tamén cada un e cada unha de nós, pois eu creo que é tempo de decidirse, non? Eu sempre digo que temos poucas
armas nas nosas mans, pero sempre temos dúas, unha é a mobilización e outra é o voto. A mobilización e o voto. Pois xa sei que se nos diz sempre non te movilizas, non vale para nada, para que te vas a movilizar, para que te vas a mover, non salgas, home, total. As movilizacións esta temporada, como sabedes, non valen para nada aquí, eran extraordinarias en Egipto, aí sí que era unha cosa moi boa. E a segunda é o voto, é dicir, pois, efectivamente, temos sempre varias posibilidades, seguir apostando polos que causan os problemas, pensando sobre todo eso que digo, bueno, vou elegir Guatemala porque vai haber un bate peor en ese xogo extraordinario que pasan os anos e nos teñen encerellados. Cando nos cansamos de Guatemala vamos a Guatepeor, logo de Guatepeor a Guatemala e non salimos dela, non? Ou, desde logo, intentar apostar por unha forza política. En este caso, nós pedimos o voto para o Bloque Nacionalista Galego. Eu creo que si temos demostrado que estamos ca xente, e, desde logo, levamos un par de anos o único que estaba a xente nas rúas dando la jeta, pois é o Bloque, non? Partíndonos a cara por certo e partíndonos por outro lado, xa che diga que lui, tanto traballador, Dios mío, que te ves horas moito, non? Bueno, por lo tanto, son decisións que hai que tomar. E logo temos tamén esa outra oportunidade a que nos invitan, que as termos, non dice, non votes porque total para qué, todo é igual, son todos iguais, en fin, este tipo de cousas que tamén entra moi ben na cabeza da xente estupendamente, pero bueno, non vai a resolver o problema, non? E non o vai a resolver porque, digamos que os que están siguen estando, e con o cual, janar, non se jana nada abstendos, non? Eu vi outro día as eleccións en Portugal e atrás para a Presidenta da República. Nunca me acordo que se chama. Sempre me queda Ramallo años, pero eu se chama Presidenta. Cavaco Silva, non? Entón, claro, efectivamente, algo así como máis do 50% non votou. Eso non votaron. O 6% dos que votaron en blanco, nulo, la leche. Total, Cavaco Silva é Presidente da República. É Presidente da República, non hai problema, tanto dá que salga co 20% dos votos do censo como 25%. Digo isto porque esa xente que ten tendencia, e a veces aún entra, que non vou votar porque total, isto, atrapallado todos juntos iguais. Bueno, e logo, esa historia tamén de todos iguais, que tamén é moi interesante para conseguir que nada se mova e que se manteña o mesmo. Ao menos, tampouco vamos a decir, eu non vou a decir, o Bloque non somos a virtude, non somos a encarnación das 4 virtudes teologais, tanto non chegamos, pero en calquer caso non hai color, e polo menos o que se nos poderá admitir é que calquera de nós podíamos estar máis cómodos e moito mellor. Eu deso estou seguro, é dicir, que comentábamos aquí na entrada, calquera destes que estamos aquí podemos fichar de outra cousa e viviríamos moitísimo mellor, con un sol que quenta moito máis, pero cando menos, que se nos reconozca que se estamos aquí porque ainda temos logo ideais, nacionalismo, esquerda, Galicia, país, nación, en fin, idioma, un montón de cousas que non teñen outros, e máis honrados. Nós non necesitamos predicar tanta austeridade, porque a austeridade francamente non se predica, practícase, hai que andar predicando. Estos días ando tan enternecido con Núñez Feijóo que realmente me enternece, a mí me enternece. Me ven sempre a cabeza aquilo de Alberto I el austero, San Francisco de Asís, Dios mío querido, tanta austeridade, tanto se predica, mal asunto. Austeridade, efectivamente, nos la van a preparar para despois do 22 de maio e con isto acabo, porque si hai un programa oculto, un programa de verdade, que se vai a aplicar despois do 22 de maio e que vai a ser novos retallamentos. E eu isto non vos lo digo, e o Bloque Nacionalista Galego vos lo di, para decir, votar, non, vai a ser así. Eu vos explico cousas que entendedes e que vedes, non? Que está na punta de mira esta temporada? O déficit das comunidades autónomas, non? Están aí, sabe que te pego, es que gastan moito, que gastan moito. Hai que baixarles o gasto. E que terán transferido as comunidades autónomas? Pois a sanidade, a educación, os servicios sociais, vai haber novos retalamentos. E entón, razón de máis para contar unha forza política como verea disposta a enfrentarse a eso. E razón de máis para contar con alcaldes e alcaldesas que fagan o posible tamén para enfrentarse a esa nova onda que vai a vir, porque vai a vir. E se de verdad que acaba.
Esta mañá decía que está vindo unha cuestión que é aquelo de cando as barbas do teu veciño deixas cortar, pon as túas a remollar. E o que está sucedendo en Portugal, en Grecia, en fin, o que está pasando é o que está pasando aquí, pasará. E, por tanto, convirá ter forzas políticas que sean capaces ou que teñan a decisión de enfrentarse a eso. E os concellos, ainda que xa sei que non van a ser a solución de todos os problemas do mundo, hai un anuncio que dice non se trata de resolver o mundo, ou algo así, non do mundo, hai que... Bueno, pero desde os concellos tamén se poden facer dous tipos de política, unha favorable a esos retallamentos e eso que se estuvo facendo en moitos concellos gobernados por PSOE e PP, ou unha política contraria a esos retallamentos. Eu creo que máis nos podría optar por os que estamos en contra de seguir dándolle caña a maioría social para que catro se sigan forrando cada día máis. Pero bueno, con isto concluyo, moitas gracias e logo se queremos falar un pouco, pois falamos. Solo tengo que animarse, porque sempre se crea con esta especie de... Logo, depois, si nos animamos, nos salimos, que eso tamén é a segunda parte. Pero, no, digo porque podemos falar un cacho, non moito de un cacho. No que comentaba Guillerme, aquí, por exemplo, con cuestións como a dos fondos estatais, a do FEI, por exemplo, que se fixeron inversións multimillonarias, no primeiro viñeron 5 millóns de euros, no segundo 3 millóns e pico de euros, e iso que se suponía que era para xenerar novos empregos, que se suponía que era para que precisamente alguna xente se incorporara a ese tipo laboral en esas empresas que viñan a facer esas infraestructuras. Aquí, por exemplo, o goberno municipal que tiña a obriga de vixiar que esas contratacións se produciran, porque esas empresas ofertaron a creación de determinados postos de traballo, logo o que fixo foi crear emprego precario, é dicir, contratacións de 10 días, contratacións de 15 días, contratacións por semanas, quero dicir, que se perdeu a oportunidade de invertir 8 millóns de euros, 9 millóns de euros e de xenerar tamén postos de traballo e de incorporar a unha xente con moita experiencia tamén a esas empresas. É dicir, un concello que económicamente está ben, mantén bastante ben o tipo, que ten moitas obras en carteira, que ten diñeiro para invertir e, sin embargo, ni siquiera eso logo ten impacto no mercado laboral. E logo está aí a cuestión do porto de Punta Langosteira,